Neste caso xa sería o sexto que facemos, pois polo tanto, nada, imos logo a comezar de novo. Vale, nos cursos de aplicación da nova lei aplicarán as competencias tal como veñen recollidas nos novos currículums, mentres que nos cursos onde non se aplique esta nova legislación pois seguirán regidos polo decreto 86/2015. En principio, estes cursos que sigan por este decreto serán os cursos pares, que serán segundo, cuarto e sexto de primaria, e para os cursos impares, que serían primeiro, terceiro e quinto, pois aplicarase estes novos currículos. Realmente non tedes unha lectura de fonética como tal, senón que xa se aproveitaría neste caso, como calquera das outras especialidades de mestres e de secundaria, unha vez superada a primeira proba, tanto o exame o suposto como o tema, teredes que ir a lelo diante do tribunal. Entón, pois sería esa lectura que teredes que facer despois desa primeira proba, non habería outra a maiores. Realmente non é que seña un cambio de formato, senón que eu creo que é máis engadir dúas vías de acceso ao sistema de acceso á función docente. Estas dúas vías novas coñecémolas, que son a fase de méritos, e despois será outra pola fase de concurso-oposición, onde a oposición será o desenvolvemento de un tema por escrito e a exposición de unha unidade didáctica. Entonces, pois, estas serían as novas dúas vías de acceso, pero en principio vais a seguir ofertando as plazas de nova creación e as que quedan das xubilacións vais a ofertar polo sistema habitual. Polo tanto, pois nada, entendemos que vai a ser así de cara ao 2023, polo tanto, nos continuaremos a preparar co sistema habitual. Se polo que fose, finalmente non se ofertan plazas para ese 2023 polo sistema habitual, pois enfocaremos a preparación de cara ao 2024, onde aí xa dentro de unha certa normalidade pois pasará a ser o sistema selectivo como o vimos coñecendo nestes últimos anos. Pois agora mesmo non temos grupo para música de secundaria en ningún dos nosos centros, ainda que, pois, como sempre, podes nos deixar o contacto por privado, chamando a calquera dos nosos centros, e se finalmente se consigue formar este grupo, avisaremosvos sin compromiso ningún. Pois teríamos para mestres tanto en Santiago como en A Coruña, pero para secundaria pois faltaríanos un mínimo de xente para poder comezar os grupos. Pois neste caso non se poderíamos indicar con exactitude, ainda que supónse que o temario se manterá, porque falta por publicarse a nova lei de FP. Entón, unha vez salga isto, veremos que especialidades incluen esta nova lei de FP e que especialidades incluen no corpo de secundaria. Por lo tanto, pois aí esclarecerase todo un pouquiño máis. Por o momento non creo que a idea seña cambiar o temario. Entón, pois nada, continuaremos co publicado hasta agora, pero bueno, como vos digo, en principio haberá que agardar a ver que acontece nestes vindeiros meses coa publicación da nova lei de FP. Pois grupo para mestres non teríamos, senón que teríamos para as plazas que saíron ofertadas de xardín de infancia ou técnico superior en educación infantil. Sería o que imos preparar aí. Tivemos xa, desde que saliu a primeira oferta en 2019, varios grupos que preparamos para esta especialidade. Fai escasas semanas rematamos case todos os grupos tamén de preparación, que xa en algúns casos xa sería o terceiro grupo que formamos para esta especialidade. En principio, en setembro continuaremos a formación e iniciaremos novos grupos tanto en Lugo, en Coruña e en Santiago. Pois polo momento non hai nada publicado, a fecha normalmente suele coñecerse un pouco antes do examen, que fana pública un pouco antes do examen, pero xa se coñece un pouquinho antes polas organizacións sindicais que, trátase nas mesas sectoriais normalmente. Entonces, pois, de momento, como te digo, non hai nada publicado que nos vai indicar que a fecha do examen de enfermería vai ser en tal data, pero, bueno, pois estaremos, como sempre, atentos e calquera cousiña, pois, publicarémonos nas nosas redes sociais para que esteñades sempre ao tanto de calquera novidade que pode surgir con calquer proceso selectivo dos que normalmente preparamos. Bueno, ata aquí chegou o sexto episodio do consultorio de nós, e antes de rematalo, queríamos lembrar de que temos o prazo de matriculación aberto para as especialidades de educación dende o pasado 1 de xuño. Teremos varias promocións durante o verán, que serán a matrícula gratuita hasta o 31 de agosto,
e se te matriculares antes do 31 de xullo, aparte de ter esta matrícula gratuita, terías tamén a última media mensualidade do curso gratis, sempre que estiveras con nós durante todo o curso de forma ininterrompida. E a maiores, como sempre, lembraros que tamén contades con estas dúas clases de prova para que veñades e valoredes se a nosa preparación se axeita ás vosas necesidades. Pois nada, hasta aquí chegou este consultorio. Grazas por estar aquí unha vez máis e vémonos no seguinte.